buscamos datos sobre... Chicos, por favor. Calla, no te preocupes. Chicos, por favor. Chicos. Demográficos, sociais, económicos, novas, tamén buscamos cultura, do medio ambiente, personaxes ilustres de aquí de Santiago de Compostela, datos xeográficos e administrativos. E tamén... Que fixeches ti concretamente? Fala un pouco. Eu concretamente busquei datos demográficos, onde puxemos sociais, económicos, no que puxemos a economía de Santiago, os gastos, así, tamén o turismo, que aquí en Santiago é moi representativo, grazas á catedral. Añadimos vídeos de YouTube, fotos, fixemos así un traballo moi complexo. Bueno, Clara, pasas ya a Iago, que vai un pouco explicar... Ahora Iago, chicos, por favor. Hola, amigos. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo te llamas? Chámome Iago. Hola, Iago, ¿qué tal? Un saludo. Igualmente. O traballo do meu grupo era de datos administrativos, no que teníamos que buscar pois tipo mapa de Santiago, división política, abogados galegos, non sei que máis, preguntas sobre gestións administrativas. Eu en particular busquei a políticos, fotos e vídeos, un vídeo sobre himno galego, pois eu nada máis. Algo máis queres engadir? Pois non. Bueno.